Pues aquí estamos en un dos viñedos da nosa familia de Lagar de Costa, concretamente da de Rías Baixas, no Val do Salnés e da variedade Albariño. Temos as parras que forman parte do entorno do Val do Salnés, a diferencia desta zona que están as viñas ao lado do mar, entonces apórtalle salinidade e tamén moita mineralidade do chan que temos granito e area.